Por que estamos todos tan traumatizados cos deberes escolares? Tes un pouco de contexto. Defendín a miña tese en 2024 na Facultade de Ciencias da Educación. É moi gracioso porque sempre que comento que defendín unha tese a reacción é un pouco así. En serio, doutora? E de que iba a tese? De deberes escolares era o tema. Trauma real. Horror. A seguinte pregunta sempre é: e ti que estás a favor ou en contra? Eu respondo de forma moi galega. Depende. Estas tarefas son repetitivas, non teñen sentido e son en exceso, entonces totalmente en contra. Sen embargo, se estas tarefas son como no método MITCA, que teñen un sentido pedagóxico, entonces sí. MITCA é un método en 5 pasos que o meu grupo de investigación diseñou para que as tarefas sean sempre de calidade. Entón, en que consiste o método MITCA? Paso 1 e 2, decímoslle nós poñerlle no mes apelidos ás tarefas. En vez de as tarefas 3 e 4 da páxina 27, decimos as tarefas de resolver porcentaxes ou resumir o texto. Paso 3 consiste en darlle un valor ás tarefas, é dicir, lle pedimos aos profes que por favor pensen un motivo polo cal esos nenos estarían motivados de facer estas tarefas. Por exemplo, resolver porcentaxes pode ser útil á hora de aprender como funcionan as rebaixas no mundo. Outro dos motivos que tamén podemos dar é que esta tarefa vai entrar no exame final. A que todos facíamos esas tarefas un pouco máis motivados cando sabíamos isto. O 4. Tarefas planificadas. As tarefas MITCA non son dun día para outro, son ao longo dunha semana. Así respetamos o tempo libre dos nenos e das nenas e tamén incitamos a súa autorregulación, é dicir, que aprendan a planificar a súa semana respetando as súas actividades extraescolares, cando teñen que facer tarefas, cando teñen que estudar, etc. Lóxico, non? E paso 5, que o feedback que nos den informe das cousas que están mal feitas, pero por favor tamén motivador, que digan as cousas que están ben, non todo mal. E non me chegaba a min coa controversia dos deberes que dixen quero máis controversia. E comparei o método MITCA en papel e o método MITCA en digital, porque moita xente di, que o digital é mellor. Pois vamos a ver, que descubrín na miña tese? Pois veredes. Entón tiña 3 grupos, un grupo de deberes convencional de toda a vida e 2 grupos MITCA, un grupo MITCA de papel e un grupo MITCA en digital. Nos 2 grupos MITCA reguláronse o tempo e a cantidade de tarefas realizadas. Isto quere decir, os grupos nos que se facían moitísimos deberes, ao final do método MITCA, facíanse menos. E o mesmo sucede co tempo, nenos e nenas que invertían horas facendo tarefas, agora inverten moito menos e completan a mesma cantidade de tarefas. Entonces faise un equilibrio de tempo e cantidade de tarefas. Diferencias había en digital e papel? Tamén moi interesante, a verdade. O grupo de MITCA papel foi moito mellor en cuestión de organización de espazos e, de feito, o grupo digital empeora significativamente nesto. O mesmo método, en distintos formatos, é mellor para unhas cousas e peor para outras. Quen o diría, que cando utilizamos pedagogía e evidencia científica, as cousas salen ben. E agora xa sabes...